O Concello de Pontevedra presentará unha ampla alegación contraria á solicitude de revisión da autorización ambiental integrada outorgada á fábrica Elnosa. O Concello sinala na alegación que enviará nas próximas horas á Consellería de Medio Ambiente que a empresa ten a obriga legal de presentar unha avaliación de impacto ambiental. A Administración local arremete que non ten constancia dunha autorización para o aproveitamento do Lérez para Elnosa e pide a Augas de Galicia que aclare se existen estas condicións. A información remitida pola empresa reflicte incumprimentos dos límites de parámetros de emisión e esta información tamén sitúa o punto de verquido na ría, polo que o Concello exixe que Elnosa aclare se é un erro onde botan os efluentes. Por todas estas cuestións se considera que necesitan someterse a avaliación de impacto ambiental, necesita saberse ese vertido donde se produce e se está autorizado, dos 55.000 ou 100.000 metros cúbicos anuais, como se capta a agua do río Lérez e onde está a autorización de concesión de captación de agua, aparte, obviamente, do informe urbanístico e de outras cuestións de carácter xurídico que tamén se poñen na alegación, pero as ambientais son as máis destacadas. Carme da Silva lembrou esta mañá que os prazos en Lourizán para Elnosa se esgotaron hai moito tempo, que sempre foron concedendo prórrogas e máis prórrogas e por iso agardan agora o peche desta fábrica na ría de Pontevedra.